Eu creo que as cifras falan por si soas. Dende 2009, o consunto das familias galegas aforrou en impostos 1.200 millóns de euros que foron directamente empregados en mellorar a calidad de vida do consunto da cidadanía en Galicia. Este camiño non acaba aquí. Nestes anos, a política fiscal de Galicia demostrou ser proporcional e útil para incrementar a riqueza e poñerle máis das familias. E así queremos seguir, señorías. Saben vostedes que o Partido Popular de España, tras escoitar a opinión de expertos economistas, solicitou que se aproba a nivel nacional unha súa fiscal para as persoas que, polo seu baixo nivel de renda, se atopan especialmente afectadas pola súa dos precios. Pois ben, se obteño a confianza desta cámara, quero anunciar que Galicia non vai esperar polo goberno central para axudar estas familias. No ano 2023 reduciremos o primeiro tramo do IRPF do 9,4% ao 9% e nos situaremos como a segunda... Aplausos e nos situaremos, decía, como a segunda comunidade autónoma de España coas rendas, con menos impostos, perdón, para rendas máis baixas.